Como vedes, estamos nacendo dando a luz a unha nova criatura que ten moitas significacións e moitos simbolismos. Mucha parte de ese éxito de Martín Berasategui o de otros muchos nombres que hay en este país os lo debemos a los gallegos, a la dedicación, a la profesionalidad, al empeño, al sinfín de virtudes que tenéis y a la calidad de superación que estáis poniendo vosotros como autocrítica para mejorar lo que podéis mejorar de lo que no habéis hecho el día anterior. Nace con voluntad de consenso, de complementar, de poner en valor algo que existía vinculado ao territorio, vinculado á calidade, vinculado ao objetivo fundamental que dan de rentas dignas aos produtores do leite, que ese é o objetivo fundamental. Estamos, pois, valorizando o medio rural, valorizando unha marca, valorizando a calidade de producir carne no noso país. Que de feito era algo que demandaba o sector, pero é algo que se fixo de forma extraordinaria. Consideramos que esta é a vacún, é a marca que necesitaba o sector, é o apoio que necesitaba o sector e evidentemente, como xa Frontón, digo que nos apostamos por ela desde o primeiro momento cando estaba en pañales. A Safrontón está constituída por 6 gandeiros e 3 veterinarios que collemos en cesión un monte veciñal, transformamos a empredería gracias ás axudas e o ímpeto que puxo medio rural e entón esa transformación en pradería vaise dedicar a un centro de recría de xovencas de raza frisón en réxime de pupilaxe e un cebo de xatos frisós en cebo sendo a base da alimentación destes con base a terra e silo de millo, forraxe producida aquí, en Galiza. He venido a la feria de Silleda, precisamente como es la Semana Verde y muy forestal, pues a demostrar un poco también que, aparte de talar árboles, las máquinas sirven para hacer otras cosas. Puraga é a Asociación de Criadores de Cabalos de pura raza galega, que é a raza de cabalos autóctona que tenemos en Galicia, vale? Unha raza que está en perigo de extinción. Estamos a recuperala agora mesmo. A realidade é que a cría en pureza racial é complicado porque hai cabalos mezclados, hai introducción de moitos cabalos de fora con aptitude cárnica, cabalos con capas diferentes a do cabalo galego, entón é un dos obxectivos fundamentais é bastante complicado, vale? Outro obxectivo que ten a asociación, pues, bueno, é facer actividades de formación e de difusión, porque a realidade é que todavía é unha raza que non se coñece moito, non? Dentro do libro xenealóxico haberá 1500 cabalos, vale? A asociación ten registrados nos 1200 ou así, e criadores haberá 200, máis ou menos, vale? Máis ou menos. Ten as patas fortes, non se torce unha pata por menos de nada, e logo, bueno, é que unha vez que o domas é tan noble, tan inteligente como calquera ou máis, bueno, funciona, é un cabalo que merece a pena coñecer. É complicado empezar, pero a base de practicar e tal, acabas collendo o xeito. Isto é unha cousa do Clube de Xóvenes Gandeiros de Galicia, é o que consiste en preparar os animales para salir a un concurso. Este é un concurso de preparadores. Nos de preparación, que o animal vai ben preparado, demostre as súas cualidades, que realce as súas virtudes e esconderlle un pouco os defectos, non? Utiliza secador e lacas, todo como unha muller.
tirar um curso da Cooperativa Agrícola de Chaves e nos foi proposta a viagem para vir ver a feira. Bem bonita, mas diferente, nós nunca vimos coisa igual, mas diferente.